é para e contra, non? Os procedimentos serán escasos. É un elemento que ten conta. Nos somos unhas xeracións que vimos uns cambios... Somos de antes da televisión. E permíteme que contanete, te eu conto sempre un exemplo. Eu fui unhas... A pasar as Navidades do ano 56 ou 57, 58 e añadiante a Madrid. E cando volví contando aos meus amigos do Seixo que había unha cosa que se chamaba en televisión que dice mentiroso. A televisión se empezou a ver en Galicia no ano 62-63. E te digo, cambio, non? E de cando empezou a ver plásticos, podías poñer outro exemplo. Entón, cada recanto, cada curruncho nas nosas costas, o caso que lles digo, máis chocante, non? O de cariño, de CD, están moi próximos, verdadeiramente, como as embarcacións son diferentes e se dedicaban á mesma arte de pesca, por exemplo, non? E como o desprecio absoluto de uns as embarcacións dos outros. O boreo que nos armou nun peirao de Cedeira, aquí que a mí, un señoriño que veía reparando unha chalana de Cedeira, cando dixemos que viñamos de Covas, o sea, de 20 kilómetros, fin de menos, que mire, voy a enseñar aquí que tiene una máquina magnífica. Esto va a ver, esto es una abeja, esto voy a pique, tal, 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 tal. Entonces dice, bueno, pues volver a Covas, a ver qué pasa. Ponemos a Covas y decimos, o de Covas, mire, a las chaladas de Cedeira, ¿qué tal? Son una merda, van a pique, no una abeja. Y después, hay un elemento que a mí me sorprende, que les voy a decir, esta enorme variedad de tipológica, pero hay un elemento curioso, que o intercambio tecnológico que se produce ao longo de todo o Cantábrico, o embarcación arquetípica, así que era que era traineros. Pero un elemento máis que a influencia dos arsenales de ferro. Os arsenales de ferro do século XVIII de adiante están inventando. É un intercambio dentro, fora, fora, dentro. Correctamente. En cascada. Unha serie de mecanismos de domear a madeira que facían os carpinteros de Ribeira de fora, os arsenales, claro, que, de repente, aparece nada menos que o ilustre e ilustrado Jorge Juan e anota, no arsenal de Ferrol, na segunda metade do século XVIII, que o sistema que tienen aquí esta gente que vienen de fora a trabajar aos astilleros como carpinteros, atención, que a veces as palabras había carpinteros e había carpinteros de lo blanco. Os carpinteros de lo blanco eran os ebanistas, unha palabra, non? E os carpinteros de lo blanco tienen unha técnica de doblar, curvear as madeiras, que é moi interesante para aplicar aos navíos de Su Majestad. Poden ter un intercambio fora dentro, non? E viceversa. Poden atopar por toda a zona, especificamente de arredor de Ferrol, claro, cosas sorprendentes. De ver un bote cativo, que ten un banzo, non, pero un banco, por exemplo, de caoba. E dices, recorde, e isto? Bueno, foi un trozo sustraído dentro do arsenal. Está, non? Entón, é un intercambio que é curioso porque todos os carpinteros de Ribeira, todos, de toda Galicia, de fora, os mestres de Gaixa, de Cataluña, por un exemplo, utilizaron os medios cascos que salen da onda ou que viron todo tipo de museos. Marco cortado pola mitad, que hai a escala despois. Incluso, que son moi curiosos, porque se poden desmontar e montar por pezas e tal, todos. Pero nesta zona, estou dicindo, de Cabana e Bergantiños, porque xa o comprobamos aí antes, hasta onde quieran chegar para arriba, xa nunha época en que o alfabetismo era moi grande, facían planos das formas dos cascos e plantillas da roda, do rodaste, das cuadernas, como se facían nas salas de gálegos, nos arsenais. Aí ten un detalle tecnológicamente moi importante que levaba que estas embarcacións, tan cativas como parecen, unhas máis que outras, foran tan... tan... sigan sendo naveguen tamén, non? Vamos a ir vendo pouquinhos. A tecnología non supera. Vamos a ver, eu aquí o que fixen de unha escola de fotos moi variadas. Vamos a ver, isto por tanto que son fixen xa. Isto é unha foca. Dice como unha foca, sí. Danse de conta da forma. Se dan conta a forma que ten. Sí. Isto fotografía en un par de anos en anos, veño por onde. E non sei se metín ou non, non sei se metín ou non, unha que encontrei pouco, que se ponga perfectamente dada a volta en redes. Isto é o auxiliar máis cativo que poden encontrar como a pequena ali. Pero a característica de diferencia é que se ten a parte de abaixo, o fondo, curvo, de proa a popo, de popa a popa. É que ten, se non se dan de conta, para remar, como é chama aquí a xente que entende isto,
Tolente, non? Non, Tolente este. Pero moi bien. Teo Tolente. Non, donde se engasta o Tolente. Eu non digo porque é un... Bueno, se te chamas Remadoira, eu que na Bariña non chamas de Talameira. Xa verán ustedes que teñen Talameira, que traen. Bueno, pois aí teñen o elemento máis simple que hai para que non ir a pique que non entramos, non? Aquí teñen chalanas. Claro, isto para nós é unha cosa moi normal, a chalana. Que é unha chalana? Unha embarcación aparentemente moi sinxela, de fondo plano, que ten unha popa de espello, unha popa cortada así. Mire, se utilizo algún tipo de expresión que alguén, pois, se xa utilizo expresións un pouco para especialistas, que diga que explico. Popa de espello, se non conta que isto. Non unha popa redonda, unha popa cortada. Son de fondo plano. Ven que, a propósito, aquí sacamos varios tipos. E a veces hai esas fotos de sitios inverosímiles. Isto é nadar senar que está entre estable e bote de espello. Non unha que traes. De repente, se volvieron tu catro variante de chalas. Diréis que aquí as dúas que teñen máis traballo son esta e esta. Se dan de conta, esta ten isto que se chama corredores, pero ten o fondo plano, se dan conta desde que ten o fondo plano. Por certo, como se chama esta peza? Té de amigo. Que acaguanta, té de amigo. Que acaguanta un pouco por medio, pero non se esforza. Bien. Entón, a chalana é unha embarcación máis sinxela que poden atopar, que poden atopar en todo o mundo e parte do estranxeiro, con fondo plano, popa de espello, unha proa moi dereita en relación ao resto da embarcación, ou, como diferencia, son moi arrufado, ou seja, con moito prolance, e acabo de fazer outro xogo de palabras, que o arrufo, que o que lanza unha proa así para fora, na mariña e lugo chamaña, prolance, que xa tenga que ter que ver. Poden ter corredores ou non ter corredores, casi sempre dependendo do tamaño, pero tamén dos oficios que se dediquen. O tamaño é variado, ven aí, que hai esloras diferentes e mangas diferentes. Hai que son casi triangulares, como aquela que ven ali, e outras que non, que teñen unha forma moito máis traballadinha. Sempre se construíron con dous outros, saben que son banzes. Saben que a operación ten tabuas por os lados, cada tabua desas é un banze. Un banze, os banzes foron a banda, parece. Vamos para atrás, así se dan conta. De tal maneira que neste que ven aquí, isto sería un banze e este sería outro banze. Entón, habitualmente se ten dous, tres banzes, como moito, e... Porque agora estamos facendo moito de chapa maior, dos fondos tamén. Ora, hai variantes. Mire, aquí teñen unha, esta é unha embarcación que era M, sigue sendo moi típica, da desembocadora do Mandeo, xa entonces a falar de aí ao lado, con a palabra, xa indo cara a miño, xa indo cara a pasada, pero vamos a unha cosa curiosa, van a ser de conta de que ten estes corredores dos que xa falar, todo alrededor, ven, non? Porque este tiña un orixe un uso específico. E ese uso específico que tiña era ir mariscar coa bañola, ou seja, con un pau por popa, poñense aquí de pé, a ir as almeixas, justamente, ao pé da Ponte do Pedrito, para entender. E tiña corredores para poder ir desplazándose por aquí, etc. Está fotografiada en mínimo. Aquí ven outra cosa. Isto, a que se pode parecer, non sei se recordarán a xente que peite canas, como eu, que hai anos había nos sillós que hai do Pedrito cara dentro, había ovellas. Non sei se recordan. O meu me pasa un pouco por agora. Pero a Ponte do Pedrito cara dentro había ovellas, ovellas para centro. E de repente non esta cousa rara, se ven aquí. E dixen, isto que ven sendo. E nos dixen, ah, isto era para levar as ovellas, como dixen? Sí. Isto era a embarcación que utilizaba para levar as ovellas de terra ao interior. As illas esas, non? Claro, que vien aí bastantes sustadillas as pobres, pero claro, aquí cabían tres ou catro ovellas. E se movía con a perna, ou con esas corremos pequenas, non? Miren que diferencia isto, que isto, unha cosa que navega. Miren que diferencia isto, vamos, isto é un... como un caixón, non? Únicamente que ten proa. De feito, nesa zona que se acaba de indicar, había dous tipos de chalanas. Aí na desembocadura do Mandeo, que era unha moi estreitinha, bastante alta, que era para poder navegar unha parte entre os canos que había entre uns e outros illós, e outra que era esta outra, non? En cambio, miren isto, que a chalana de... E que saben que pasa? Que eu pensaba que estaba a exposición, polo tanto, fixe unha escorda de diapositivos, podía ter tenido moitas máis. Esta é a chalana propia de Cedeira.
Isto en concreto é un que foi buscar a dous que viñan un barco grande, que foi de Arari, que viñan do mar, que os traía para a terra, que van a IDP, coa naturalidade propia de unha persona moi afeita ao mar, que non lle preocupa en absoluto, que van de o barco, non? Bien. Entón, esta é curioso, porque a proba, que non sei se dan conta, esta proba é unha proba moi reforzada. Hai, entre os poucos carpinteros de Ribeira que dan en Galicia, que estén fachendo, bueno, todos, que teñen a fachenda do oficio, non? Pero que chegou patentadas o Ministerio de Industrias e Embarcacións César Quintiana, de San Isidro de Cedeira. Este patentou tres modelos de chalana, máis pequena, máis grande e tal. Entón, son, teñen bandas moi altas, como poden ver, bandas moi altas, unha proa moi reforzada, e hai nas incluso que teñen a proa en chaflar, así cortada, para poder ir ao precepto. Claro, esta pena, chegas con embarcación, se ten proa, podes cachar a proa, en cambio, se a proa é plana, entendedes, non? Toca en forte. Aí teñen un exemplo moi significativo da intelixencia do mariñeiro aplicada polo carpintero de Ribeira, porque chegou un miro, olle, que eu fui unha pena tal e unha rompía a proa, non? Estaban sempre moi reforzadas. En cambio, que te parece se as ponemos así chatas e tal, non? Ben, vayase mirando, vayan fixándose nos remos que te dicía a fronteira do remo, non? Mentre a de Covas, esos que os de Cedeiras, que falan das chalanas de Covas e viceversa, ten unhas bandas altísimas, o sea, hasta aquí, así de altas, e incomodísimo a remar, incluso teñen a veces un dos bancos realzados, a propósito, para evitar a entrada de agua. E que un detalle que comprobarán, e metín algo por medio a propósito para ver, é como as... Bueno, isto, que se lo diga que non é bonito. Eu chamei esta foto de transporte escolar. E en transporte escolar. As embarcacións daqui do norte de Galicia teñen as bandas, entenden, moito máis altas, porque o mar aquí é moito máis grande, e as rías son moito máis pequenas, xa lo dixen varias veces, non? Eso é o uso polivalente da embarcación. Isto é a fines dos 60, que os rapaces dun lugar de Trueta de Cedeira, o río levou a ponte, e tiñan que ir ao colexo. A foto non a proporcionou esta. E este, ese é o que está con focos, con unha chaqueta de augas, e puxen unha chalana para fazer transporte escolar, pero non é que non é bonito, non? Van con toda naturalidade, os libros da escola, con paraguas, e, bueno, comentaban esta rapaz que foron no meu instituto, que non había moitos menos institutos, entón a Ferrol viñan desde Caribe, e desde as pontas, que o que xogaban era tirarse os outros, sabe? É a balanza esta. E aquí teñen un exemplo, isto en Quilmes, en Carmota. E van vendo como é variando a cousa. Teñen unha chalana, aló, oi, que curioso, está con chalana. Non, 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 ti sabes que non son metales deste. Esto, é que aquí, non? Ven, unha chalana. E aquí ven unha cousa que empeza a variar. En primer lugar, dense de conta